Os monos de Laxeiro cobren as paredes do Museo do Gravado de Artes, nova exposición que fai un repaso da obra humorística na prensa de Laxeiro. A cultura e a arte protagonizaron unha nova xornada no Museo do Gravado de Artes. Esta mañá inaugurouse na Sala 2 a mostra Os monos de Laxeiro, obra humorística na prensa. É unha recompilación de todas as viñetas humorísticas de Laxeiro entre o 1928 e o 1931. Laxeiro é un gran narrador sobre todo do factor humano, da circunstancia, da peripecia humana. Non é un pintor de paisaxes nin de bodegóns, sino que é un artista moi interesado polo factor humano, non? E iso pódese ver aquí tamén no seu primeiro traballo profesional. Para min resulta moi salientable que o primeiro soporte onde Laxeiro fai algo profesional sexa un medio de comunicación de masas, como era a prensa escrita naqueles anos, e máis pensando que eran os dous xornais que tiñan máis tirada en toda Galicia, como era o Faro de Vigo e El Pueblo Gallego. Por lo tanto, Pepe, José Otero, José Laxeiro, José Otero Abelero, que así asinaba os seus primeiros cadriños, irrumpe no mundo da arte en Galicia nunha cousa que era como o equivalente ás redes sociais agora, non? Viñetas nas que intentaba captar a realidade social, política, cultural e económica da Galicia desa época. Pero iso é certo que nestas 49 viñetas que podedes ver podémolas clasificar en 3 ou 4 estilos distintos, non? Hai viñetas que siguen esa tradición, esa estela de Castelao, de liña clara, de dibuxos descontextualizados, sin un fondo. Hai viñetas as máis numerosas que combinan esa liña clara dos personaxes centrais contextualizados nunha paisaxe case sempre exterior. E hai un terceiro grupo, pouquiños, son 3 ou 4 viñetas nas que Laxeiro tira máis cara a códigos do expresionismo. Laxeiro tamén foi quen de combinar a bagaxe tradicional e popular da cultura galega con códigos expresivos. E que tiñan que ver ca entrada da arte na modernidade e no século XX, moi en consonancia cas vanguardas que cambiaron a arte internacional para sempre a partir do primeiro tercio do século XX. Por lo tanto, penso que nesta pequena gran exposición podemos ver xa esas claves, tanto narrativas como formais, que fixeron de Laxeiro un dos máis grandes artistas galegos do século XX. O presidente da Fundación Museo de Artes do Gravado, Luís Pérez Barral, destacou o labor do Museo de Artes e da Fundación Laxeiro a prol da cultura, o que tamén permitiu excitar lazos entre Ribeira e Vigo. Entre dous museos que están entre os mellores que contamos no noso país e que permiten expoñer grandes obras de artistas tanto a nivel internacional como galegos e galegas que tiveron un destacado prestixio ao longo da súa historia, non? Os monos de Laxeiro, como ben dicía Javier, é unha obra gráfica que publicou Laxeiro entre o 28 e o ano 1930 en xornais da propia cidade de Vigo, tanto o Faro de Vigo como o Pueblo Gallego. E esta exposición maravillosa de 49 estampas permítenos ver ese humor gráfico que vai do 1909 ata a Guerra Civil. Pérez Barral enxalzou o traballo de Laxeiro, que se formou artísticamente na migración cubana antes de volver a Galicia, onde desenvolveu o seu traballo. No Museo do Gravado de Artes pódese coñecer a súa obra humorística recollida na prensa da época.